Ir a esta roda de prensa do BNG. Bueno, hoxe contamos coa presencia da nosa portavoz nacional, Ana Pontón, estamos encantados de tela en Pontevedra, e a idea é presentar as propostas do BNG para a utilización de fondos Next Generation e, concretamente, o apartado de Estrategia Integral do BNG para as rías galegas, non? Ben, o Bloque Nacionalista Galego, dende sempre, mantivemos un compromiso coa recuperación da ría, non só desde que estamos no goberno, senón desde que estamos na oposición. Bueno, eu recórdome sempre de que a primeira vez que pasei por un cuartelillo da Guardia Civil foi xa hai máis de 45 anos, pegando uns cartéis de celulosas en nosa fora da ría, non? Curiosamente, naquel momento, a empresa utilizaba mecanismos de presión e de amenaza a través da Guardia Civil. Hoxe utiliza outros mecanismos, pero sigue os utilizando exactamente igual que sempre, non? Dende que estamos no goberno, vos, que sodes xornalistas que seguides a vida municipal, sabedes que sí que tomamos decisións en favor da recuperación do río da Ría, fixemos unha inversión moi potente na recuperación do río Lérez, se fixo o traslado de Tafisa, tamén se trasladou el Nosa, e neste momento o que nos falta para a recuperación integral da ría é o traslado necesario e imprescindible de Ence fora da ría de Pontevedra, non? Bueno, a parte de ese traslado que é absolutamente fundamental para a recuperación integral da ría, logo habrá que facer outras moitas cousas que no caso de Pontevedra obviamente teñen que ver coa o dragado do río, do río e da ría hasta Tambo, que é unha necesidade imperiosa para manter o canal de navegación, pero sobre todo tamén para a recuperación de bancos marisqueiros que están desaproveitados na ría de Pontevedra, non? Tamén a recuperación de todos os terrenos marítimo terrestres. Está a Xunqueira da Gándara, que hai que recuperar tamén donde hai instalacións de distintas administracións. Estamos nesa fase de comunicación para que se tomen decisións en ese sentido. Tamén a recuperación dos terrenos del Nosa, a recuperación de Mollabao, que vai en principio por bon camiño, e a recuperación, unha vez que Celulosa se vaya, Ence se vaya, de todo ese terreno marítimo terrestre, non? E despois hai unha cuestión fundamental na que o Concello ten traballado moito, que é a reducción e eliminación de vertidos directos ao río e á ría. Fixemos un proceso de separativo de aguas pluviais e residuais no Concello que vai máis alá do 95%, quedan algunhas cousas, pero está moi evolucionado, e polo tanto en toda a ría hai que facer un proceso de separativo, hai que facer tamén un proceso de mellora drástica da depuración, que eu creo que ten moito que ver e facilitaría moito o facer o separativo total en todos os concellos, non? Estas son os temas que afectan máis directamente ao Concello de Pontevedra e que Ana sabe perfectamente e conoce perfectamente cal é o noso modelo urbano e da nosa idea de recuperación integral da ría de Pontevedra, e ela vos vai a falar en xeral tamén deses propostas de fondos europeos para a recuperación das rías. Moitas gracias.